Eu creo que nas plazas, ao ser uns postos pequeniños, o trato co cliente é moi familiar, posto que el ven, pregúntache que carne podo levar, necesito isto, pois tú explicaslle como cociñalo, como preparalo, cousas que en grandes superficies eso eu creo que non se pararían a facelo. Home, sempre tuve relacionado porque miña mãe xa tiña pescadería e sempre vivín o mar de cerca, no? O peixe de cerca. Miña abuela incluso tamén foi vendeu pescado e toda a familia, pois, foi o que fixeron toda a vida. Eu levo 30 anos, casi 30 anos, traballando nisto. O que máis me gusta é que o cliente quede satisfeito. O noso produto é un produto fresco que ven da casa, elaborado por nosotros, que non ven nada de fora. Esa carne sempre vai estar moito máis fresca, moito, con moita mellor calidad. É buen produto, buen servicio, buen precio. Esas son as tres cosas. Este produto é un produto fresco, natural, que se recolle todos os días e se leva diariamente á plaza. Fixo o mes pasado 50 anos que empecé a andar ao mar. Eu que pesco aquí, todo vai para a lonja e vai directamente ás plazas. Os cartos que gasta aquí a xente quedan aquí en Ribadeus normalmente, porque o que se gasta en o comercio de aquí, pois máis ou menos é o comercio de la zona de aquí de Ribadeus. Claro que queda aquí. Os meus produtos son produtos de cercanía, é dicir, produto da nosa zona, alimentados e que están mamando, por exemplo, os terneros hasta os 6 meses, 7 meses de vida. Non é cebao desde os 2 meses con agua e pienso, simplemente, é dicir, maman hasta os 7 meses, que iso é moi importante, a carne ten moita menos auga. A verdura non se pode apurar porque lévalle uns meses facerse. A verdura non se fai de hoxe para mañá. A verdura lévalle 3 meses facerse, depende un pouco do tempo. A xente que ven á plaza gustalle comer sano e bon, porque é produto fresco, é cercano, dámoslle un trato personal, vendemos produtos de aquí. Este produto se colle e mañá xa está na praza. Nosotros, por exemplo, no que é a carne de ternera, criamos o que son os terneros. Entón, os terneros salen do que son as naves para os matadoiros, e do matadoiro a carne ven directa ás carnicerías. O peixe máis fresco non pode ser, porque as lanchas, as embarcacións salen de madrugada e entran á noite. O fresco, próximo é daqui da zona, daqui da costa. Cando compras na plaza, os cartos repercuten sempre encima do pobo, porque tanto compra como venda, as dúas cousas. O que bueno que ten a plaza é que o cliente que ven a nos, é dicir, que pode ten unha oferta, por exemplo, en carnicería, variada. É dicir, se eu non teño un producto, bueno, pois hai máis carnicerías onde podes coller ese producto que igual eu nese momento dado non teño. E tes, pois, unha oferta un pouco máis variada, non? E a mí falta, por exemplo, costilla que terminei e podes collerla, pois, en cualquier outro puesto con cualquier outro compañero. É dicir, é unha buena cousa que ten a plaza a hora de a variedade de produtos que ten. A xente que lle gusta comer ben, ven á praza.